A falla dun estudo máis en detalle, partida a partida, desde o BNG valoramos que o proxecto de orzamentos da Xunta para a cidade de Vigo é pólvora mollada. O único que vemos son algunhas grandes cifras para alimentaren a propaganda, pero exactamente a mesma política de desatención e de abandono coa que o Partido Popular leva castigando a maior cidade do noso país desde o ano 2009. Estes presupostos son a confirmación, negro sobre branco, de que o Partido Popular non ten nada, absolutamente nada, que lle ofrecer ás viguesas e os vigueses. Temos, ademais, que advertir de que as contas do Partido Popular son reiteradamente unha estafa para o conxunto das galegas e dos galegos. Anúncianse proxectos con partidas que nunca se materializan, dando lugar a que só no pasado ano 2024 o goberno galego deixase sen executar máis de 1.000 millóns de euros. Ao que se engaden as modificacións que as agachadas vai practicando a Xunta ao longo de cada exercicio e que, por exemplo, provocaron que este 2025 se reducise en 18,5 millóns de euros as partidas destinadas ao financiamento do Servizo de Axuda no Fogar, un servizo esencial, mesmo vital, para a atención de persoas maiores e dependentes que na nosa cidade ten 2.200 persoas en lista de agarda pola negativa da Xunta de Galiza a ampliar as horas de servizo, impedindo que se poida alargar o número de persoas beneficiarias e de incrementar a súa carteira de servizos. Unha estafa redobrada, ademais, pola negativa estúpida do Executivo de Alfonso Rueda de aceptar a quita de 4.000 millóns de euros de dádiva galega que conseguiu o BNG a través do acordo de investidura co PSOE en Madrid. A sumisión de Rueda aos dictados da Rúa Génova vai facer que o pago da débeda sexa a terceira partida de maior gasto público da Xunta de Galiza no vindeiro ano 2026. 1.859 millóns de euros. Recursos que se poderían e deberían destinar a atender as necesidades do conxunto das galegas e dos galegos e, entre elas, as das máis de 300.000 viguesas e vigueses. Pero unha estafa agravada tamén pola irracional oposición do Partido Popular a que Galiza poidamos contar cun modelo de concerto económico como propoñemos desde o BNG fronte ao actual réxime común que, como se recolle en datos de diversos informes oficiais, entre eles o do propio Consello de Contas, supón que o noso país perda cada ano máis de 1.500 millóns de euros. É claro que a axenda ideolóxica do Partido Popular ao servizo do centralismo españolista supón un moi mal negocio para as galegas e para os galegos, sempre que o Partido Popular ten que escoller entre defender os intereses da Galiza ou a súa sumisión aos xefes en Madrid, escollen o segundo. No que ten a ver cos investimentos previstos pola Xunta en Vigo para o vindeiro ano, temos que dicir que veñen precedidos pola decisión do Partido Popular de bloquear nos últimos 5 anos nada menos que 661 millóns de euros de investimentos adicionais na nosa cidade ao rexeitaren todas e cada unha das emendas que o BNG formulamos aos orzamentos galegos desde o ano 2020. Por iso, inda co incremento recollido formalmente nas contas de 2026, a Xunta do Partido Popular continuará a deberlle á nosa cidade 500 millóns de euros só do último lustro. Para alén da evidente insuficiencia de algunhas das partidas anunciadas, o máis grave do proxecto orzamentario do PP é o que non está. Nun contexto de evidente crise industrial e de desertización productiva, como sinalan os datos da propia EPA, que recollen que nos últimos 16 anos destruíuse case o 25% do emprego industrial da nosa cidade, o PP de Alfonso Rueda e de Luisa Sánchez segue sen querer desenvolver actuacións e que, en opinión do BNG, son imprescindíveis para Vigo e a súa comarca, como o impulso a un centro de reparacións navais, como a posta en marcha dun plan de reactivación industrial e productiva ou como a creación dun centro metropolitano para o impulso tecnolóxico. Tampouco hai recursos nestas contas para abordar o mal estado e as importantes deficiencias que presentan o conxunto dos centros educativos públicos da cidade, nin para completar a Escola Superior de Arte Dramático de Galiza, sediada en Navia, para configurar ali un verdadeiro campus das artes escénicas na nosa cidade. Insisten tamén estas contas no abandono do deporte e do propio tecido cultural, con partidas cosméticas, algunhas delas insultantes como apenas 1.000.000 de euros para axudas a clubes deportivos e para a imprescindível reforma integral das pistas de atletismo de Balaídos comprometida dende o ano 2009.
E o capítulo de infraestructuras é directamente unha broma pesada. Unha partida mínima para o desenvolvemento da ETEA, o innecesario túnel da Porta do Sol e a conexión Vigo-Ramallosa, e máis nada. E a ampliación do IFEBI e a mellora dos seus accesos, e o acondicionamento de todos os viais autonómicos que atravesan a cidade e que están absolutamente abandonados, e o túnel de Xulián Esteves ou a prolongación do de Beiramar, de momento, nada de nada. Tampouco prevén as contas do Partido Popular novos centros de día para maiores nin novas escolas infantís públicas na cidade de Vigo, a pesar de que 2 de cada 3 familias quedan sen praza precisamente por falla de oferta pública. O que sí se mantén neste proxecto de orzamentos é a nefasta política sanitaria que a golpe de recortes e privatizacións converteu a área de Vigo na zona cero da desfeita sanitaria en Galiza, mantendo a privatización dun hospital Álvaro Cunqueiro recortado, negándose a absorber na rede pública a Povisa e volvendo a ignorar a necesidade de dotar Vigo dunha unidade de trastornos alimentarios, de mellorar a unidade de saúde mental infanto-xuvenil ou de abrir na cidade 2 novos PAC. O único que nos ofrece o Partido Popular é a súa mala copia do Isabel Zendal de Isabel Díaz Ayuso, nun CIS Olimpia Valencia que vai nacer sen ningunha nova contratación de persoal, simplemente retirando recursos xa existentes noutros centros de saúde e que, ademais, é claro que quere abrir a porta á ameaza de sacar a pediatría da atención primaria. Pero o que resulta especialmente insultante é escoitar o Partido Popular de Vigo, liderado por Luisa Sánchez, gabarse dunhas contas que non queren atender a situación de emerxencia habitacional que atravesa a nosa cidade. A pesar de que xa son máis de 7.100 as persoas registradas en Vigo como demandantes de vivenda protexida, a pesar do aumento de máis do 35% do prezo dos alugueiros nos últimos 5 anos, a pesar de que teñamos 5 pisos turísticos por cada vivenda dispoñível para alugueiro residencial, o único que lle ofrece o goberno galego ás viguesas e os vigueses é máis do mesmo, as 2.300 vivendas proxectadas no plan parcial de Navia, que ademais non van ser ofertadas na súa maioría para alugueiro, a pesar da súa forte demanda. E, para alén diso, apenas anuncios pirotécnicos para o ofimático ou Ramón Nieto, ao tempo que seguen sen atender a demanda de dotar Vigo dunha bolsa de vivendas sociais para garantir alternativas habitacionais ás persoas en risco de exclusión social e ás que padecen os desafiuzamentos nunha cidade na que cada 3 días se produce un despexo. Diante destas contas fake, o BNG xa estamos a traballar na elaboración dunha amplísima batería de emendas coas que imos exixir que a Xunta do Partido Popular deixe de castigar Vigo e asuma que as 300.000 viguesas e vigueses somos 300.000 galegas e galegos con dereitos e con necesidades que o goberno do noso país debe atender.